poden bella Virgen depois ser sanos feitos. Onda veño a un home por pecados que fizera, que foi dolido dos templos do dor que houvera, que durou así 5 anos, que moverse non podera, así había os membros todos do corpos maltreitos. Como poden ter esas culpas os homes ser contritos, así poden bella Virgen depois ser sanos feitos. Por esta enfermidade a tan grande que había, prometeu que cegarese as alas logo iría, e unha librade será cada noiro federería. A tantos depois sano e non dubri outros premios. Poden ter esas culpas os homes ser contritos, así poden bella Virgen depois ser sanos feitos. Que foi ser